Beso a Jorge Lema, a Xurxo e a Fon, e a Víctor Losada, o voz de Riazor. Claro é que xa é luns, estou aparvado, e as 9 xa empeza a balón parado. Polémicas novas, con todos os datos, e o máis agardado, o noso lemáforo. Desde o metacentro e o dianteiro, non hai compasión, todos ao vermello, todos ao vermello, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello, todos ao vermello. Non acabou a fin de Vaya Resacón, quedome pasmado no televisor. Beso a Jorge Lema, a Xurxo e a Fon, e a Víctor Losada, o voz de Riazor. Claro é que xa é luns, estou aparvado, e as 9 xa empeza a balón parado. Polémicas novas, con todos os datos, e o máis agardado, o noso lemáforo. Desde o meta ao centro e o dianteiro, non hai compasión, todos ao vermello, todos ao vermello, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello. A balón parado, non temos remedio, todos ao vermello, todos ao vermello. Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches, bienvenidos a este programa este 10 de marzo. Como veis, hoy cambian bastantes cosas. Queríamos iniciar con esa pantalla que habéis visto de No al Racismo. Ahora explicaremos, os vamos a explicar un poco también por qué hoy estoy presentando yo, pero antes de nada, lo primero vamos a saludar ya a los colaboradores que tenemos por aquí. Xurxo Gómez, ¿qué tal? Muy buenas noches. Moi boas. Hoxe vamos sin conductores, literalmente. A ver si por lo menos temos frenos para non ir cuesta abaixo sin frenos. Nadie al volante. Sergio Piñeiro, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, isto é unha anarquía, pero bueno, esperemos que a anarquía funcione ben dentro do posible. Pues para los que estáis del otro lado os cuento, hoy nuestro presentador Alfonso Núñez no podía estar, con lo cual ante la falta de presentadores, uno porque se nos fue al Deporte Campeón, como ya sabéis, que es Jorge Lema, el otro porque hoy no podía, lo echamos a suertes y bueno, digamos que perdí yo, me toca a mí. Y aparte de todo esto, porque nos parecía ya demasiado fácil, tampoco tenemos a Fernando detrás. Es decir, hoy Fernando está haciendo unos exámenes, con lo cual desde aquí muchísima suerte, pero no hay nadie por detrás. Es decir, ¿puede salir algo bien? Sí. ¿Puede salir todo mal? También. Entonces, vamos a tener los bloques que tenemos siempre en el programa. Vamos a repasar lo que hizo el de Porabanca, el Fabril, vamos a tener las claves, vamos a tener el lemáforo, pero voy a estar yo presentando y tocando botones a la vez. Con lo cual, a partir de ahí,
Yo lo siento muchísimo. Pero ahora, si os parece, nos vamos a poner un poquito serios, ¿vale? Normalmente ya sabéis que este programa nos gusta hacerlo distendido, nos gusta hacerlo un poco divertido, pero lo que pasó en el partido del Fabril no fue nada divertido. El Deportivo denunció un episodio de racismo contra Mané. Si os parece, vamos a repasar qué fue lo que sucedió, pero antes de nada, una reflexión rápida. Ojalá esto deje de ser noticia en algún momento. Ojalá no tengamos que seguir haciendo estas denuncias. Ojalá no tengamos que seguir poniendo esos no al racismo. Xurxo, no sé cómo lo viviste tú, porque creo que fuiste uno de los primeros más o menos que vio, ¿no? Lo que estaba pasando, que de hecho las noticias salieron gracias a que tú estabas atento. ¿Cómo fue? ¿Cómo recuerdas esos momentos de lo que estaba pasando? Sí, justo avisou Sergio porque estaba pendiente do Depor a Banca, da crónica do Depor a Banca e nós a verdade é que detectámoslo polo tuit de Galicia en Goles e se fomos directamente ao acta. E o acta a verdade é que é super explicativo. De feito, é unha das cousas que denuncia o Racing de Santander, no? Que sexa tan aberto e que acuse, entre comillas, tanto a un xogador do Racing de Santander, do Rayo Cantabria, neste caso. Bueno, sorprendido porque non é tan habitual como por sorte é así, é dicir, así me explico ben, é noticia porque non pasa en todos os campos, pero por desgracia é algo ostras, que a min eu teño a sensación de que en toda Europa, pero desde logo en España nos últimos 2 anos, 3 anos, floreceu moitísimo e casi cada semana hai ou un episodio racista, un episodio de insultos homófobos ou un episodio de desprecios, porque ao final o racismo, desde logo, é absolutamente intolerable, porque é xa insultar por ser dunha raza. Simple e llanamente, por ser dunha raza. Unha raza blanca, unha raza negra, hai variedades de razas de todo tipo no mundo. Por ser dunha raza xa o insultas. Pero é que eu creo que non cabe ningún tipo de insulto no deporte e é algo no que temos que seguir traballando, temos que seguir incidindo. Bueno, neste programa sempre que podemos pois falamos deses desplazamientos do Depor con sentidiño, que a xente vai a pasalo ben, cando chegan aficións numerosas a Riazor tamén pedimos un poquinho de sentidiño, que haxa bo ambiente, que se insulte menos posible, que non hai que ir ao campo a insultar. Bueno, pois se todo ese mejunje de insultos e de violencia que xa é desagradable lle engadimos este componente racista intolerable, pois queda, a verdade, unha noticia moi desagradable e que, bueno, que non gusta contar e menos cando ves as consecuencias, no? Que non só que o rapaz Mane, que, lembremos, un rapaz que leva aquí uns meses nada máis, joá, fose insultado, senón que sufriu pois na súa saúde eses insultos, non? Hai xente que lle resbala un pouquiño máis e xente que non lle resbala tanto, sufriu un cadro de ansiedade, tivo que ser tratado no hospital e non é ningunha broma. E creo que xa está ben e cousas así teñen que acabar, pero para que acaben temos que denuncialas, temos que poñernos frente a elas e non poñernos de perfil e deixalas pasar ou tocalas de lado e de soslayo, por así decirlo. De hecho, yo leía algunas respuestas, ¿no? en Twitter que decían en plan de, sí, bueno, el jugador tuvo un ataque de ansiedad, pero bien que iba a empujar, no sé qué, no sé cuánto y tal. Es en plan de, por favor, antes de escribir, antes de darle al enter, a enviar un tweet, estaría genial pensar. Y esto ya es como reflexión global de todo lo que se lee a día de hoy en redes sociales y hasta lo que se comenta. Sergio, de tu lado, así a nivel reflexión, a nivel cómo lo viviste, o sea, ¿qué fue, a dónde se te fue la cabeza cuando viste todo esto? Eu, sobre todo, o que me deixou máis mal corpo foi esa parte, non? De que sufrí un cadro de ansiedade, non? De que che afecte xa a ese nivel. É triste, non? Que sucedan este tipo de cousas nun campo de fútbol.
máis aínda cando estamos falando de xente nova, non? De que non é algo exclusivamente de xente vella que este noutro mundo, criada noutra mentalidade, non? É xente nova e que suceda isto, pois é moi grave. E, bueno, eu vexo un pouco, non tanto desde o prisma de Xurxo, de que suceda máis. Quizá eu son optimista ou un pouco inxenuo, non? Pero quero pensar que tamén vivimos nunha sociedade que se sensibilizou tamén nos últimos anos de forma positiva con estes temas e creo que xa non hai esa tolerancia ou ese mirar para outro lado que había hai tempo, non? Creo que agora isto denúnciase, isto xa non se ve como algo normal e creo que fixo ben que futbolistas de primeiro nivel nos últimos anos pois erguesen a voz e dixesen que isto non pode ser e que os insultos pois teñen que ter un límite. Si os parece, para los que todavía no sepáis qué es lo que pasó o cómo pasó, vale, hay un vídeo por ahí que está en Twitter, nosotros en principio no lo vamos a poner, pero sí que quiero que revisemos el acta, ¿no? En el acta de ese partido, el árbitro recoge que un jugador del Rayo Cantabria se dirigió a un jugador del Deportivo Fabril empleando expresiones racistas. En el momento en que ocurren estos hechos, tanto yo como mis asistentes nos encontrábamos dentro del terreno de juego gestionando la confrontación mencionada y no llegamos a escuchar insulto alguno ni ninguna expresión de índole racista. Indica al colegiado que, tras abandonar el terreno de juego estando ya en el vestuario, se realiza una reunión en el mismo con los delegados de ambos equipos, el entrenador de porteros del equipo local y el médico del equipo local. En dicho encuentro le solicito al entrenador de porteros del equipo local que me comunique lo que ha pasado. Esta persona me dice que durante la confrontación entre jugadores de ambos equipos acontecida en el minuto 90+5, se produjo un incidente de índole racista hacia el jugador número 17 del Deportivo Fabril, Manel Unievadara, el cual asegura que un jugador del Rayo Cantabria se dirigió a él empleando expresiones como «eres un mono de mierda». En dicha reunión, ninguno de los presentes logra identificar a ningún jugador del Rayo Cantabria como autor de estos hechos. Asimismo, el médico del Deportivo Fabril, Manuel Astray López, me comunica que el jugador número 17 del Deportivo Fabril presenta un cuadro de ansiedad agudo como fruto del incidente racista referido en esta incidencia y va a ser trasladado a un centro hospitalario para recibir atención médica. De esto da fe con un informe, el cual me entrega firmado por su persona. Finalizada la reunión y mientras realizaba la comprobación de mis anotaciones con el delegado del Deportivo Fabril, este me comunica que identifica al jugador número 11 del Rayo Cantabria, Diego Fuentes Pérez, como el autor del incidente mencionado. Una cosa, una puntualización, finalmente Mane no tiene que ir al hospital. En la opinión, comentaba, no sé si era Carlos Miranda, que fue atendido en el propio donde jugaron. Es decir, al final los vestuarios le hicieron allí la intervención, pero bueno, el ataque de ansiedad sigue estando ahí, ¿no? Este es el acta. En el acta, como veis, lo que suele pasar, ¿no? Al final, básicamente estamos ante un caso de tu palabra contra la mía. No hay más pruebas. En nuestro Discord se discutía, ¿no? Se debatía sobre esto y comentaban también, hoy en día, con tantas cámaras, con tanta gente grabando, seguro que ¿de dónde lo puedes sacar, no? Es un poco complicado porque tened en cuenta que esto se produce durante una tangana entre varios jugadores. Está Mane por ahí, están varios más. Se dicen muchas cosas. Entonces yo creo que va a ser difícil tener esa prueba, pero por otro lado, dudo que nadie se invente un ataque de ansiedad para justificar esto en este partido. Vale, a partir de ahí, seguramente alguien se ha equivocado, dijo algo que no debería haber dicho, entonces, bueno, vamos a ver cómo se soluciona. Sobre el acta, Xurxo, Sergio, ¿qué os pareció cuando la leísteis? Porque yo creo que está bastante claro. A mí parece que ten que ser así de claro. Insisto, o Racing de Santander logo hoxe saca un comunicado que ahora profundizaremos un pouquiño nel e demais, e denuncia que se sexa tan claro con este documento público porque realmente é casi unha acusación, pero creo que o árbitro o único que fai é redactar os feitos, tal e como sucederon. El recoñece que nin el nin os seus asistentes escoitaron nada e que hai determinados miembros do Deportivo Fabril, neste caso o adestrador de porteiros, que denuncian isto. E que, ademais, despois, a posteriori, o médico do Deportivo Fabril presentalle un informe médico precisamente firmado no que Mane ten un cuadro de ansiedade. Bueno, e por último, o delegado do Deportivo Fabril, se me equivoco, creo que o delegado, é o que identifica este xogador, despois de entendo que falar
pois con Mane e co resto de compañeiros e demais. Non me parece que se estea acusando, me parece que simplemente se están describindo os feitos. Nunha redacción dun acta e logo xa é cousa nosa falar de presunción, porque realmente isto é presunción. Nos estamos reproducindo acta, en ningún caso estamos denunciando nin acusando de a fuentes de que eso xa así, nin de que haxa que votalo, ni moitísimo menos. Simplemente é necesario denuncialo, o Deportivo tamén o vai denunciar, vai chegar ata as últimas instancias, como tamén dixo, e é necesario investigalo. De hecho, Sergio, Se me perdonas, sí, nada sí, máis a rematar. dale, dale. Si realmente iso pasou, eu creo que o que está equivocándose, neste caso é o xogador e o Racing de Santander. Eu creo que iso pasou porque ninguén o inventa estas cousas porque é un tema moi grave. O mellor que podería facer, se de verdade é o que pasou, que eu insisto, créome esta versión, pero eu non son xuíz, nin teño a verdade absoluta, nin sei máis que ninguén, pero se de verdade isto foi o que pasou, creo que o mellor é dar un paso á frente, recoñecer que te equivocas, que, oye, todos temos comportamientos, aí o meme este de la revuelta, de si eres máis machista ou máis racista, ¿no? Todos temos comportamentos machistas, todos temos comportamentos racistas no noso día a día, nun calentón podes equivocarte e eu creo que faría moi ben para o deporte, moi ben para a sociedade, que alguén que se equivoca nun calentón dun partido saís a recoñecelo. Porque seguramente, bueno, ahora mismo está vilipendiado e ahora hai moita barbaridade escrita sobre tamén ese rapaz en redes sociais que tamén hai que denunciar, as amenazas, os insultos. Bueno, hai que ter presunción de inocencia. Pero se de verdade iso pasou, quedaría moi ben que os culpables ou o culpable recoñecese que o fixo e pedise perdón, porque creo que todo o mundo tamén temos dereito a equivocarnos. Claro, aquí, por ejemplo, tenemos un comentario de Todomarismo que dice, sí, será complicado, pero si le han grabado diciendo eso similar, se le ven en los labios. Yo las imágenes que vi es una cámara desde la grada, en un tumulto de gente, es difícil porque aparte creo que está como medio de espaldas, tal. En este caso no es un partido de primera división donde hay 57.000 cámaras y que van a coger casi todo y que tienes los peluches de sonido en el lateral. Y Sergio, sobre esto, aquí hay otro tema. Es decir, tú al final, como club, si tú hablas con ese futbolista y el futbolista te dice, yo no lo he dicho, tú como club tienes que hacer lo que está haciendo el Racing de Santander, que al final es proteger al chico, proteger al jugador, porque decíamos antes, ¿no? Esa presunción de inocencia, que yo os digo, sí que estoy de acuerdo con lo que están comentando en el chat, en plan de si en el momento no han reconocido haberlo dicho, ahora no lo van a hacer. Tú, Sergio, que estamos en medios de comunicación, que muchas veces tenemos que tomar ciertas decisiones en rápido. ¿Cómo ves esta gestión? Porque es muy compleja y ahora leeremos tanto el comunicado del Depor como el del Racing de Santander para ya finalizar con este tema. Primeiro, simplemente por volver ao anterior que comentábamos antes e moi rápido, igual que moitas veces falamos de que os árbitros pois redactan as cousas daquela maneira, non incluen todo, creo que tamén hai que destacar para ben como redactou na acta todo o que sucedeu o árbitro, deixa claro que non escoitou nada e relata a versión do Deportivo, do delegado, do adestrador de porteiros, todo. Entón, por esa parte tamén, chapó. E despois sobre a xestión que fai o Racing, pois evidentemente é moi complicada. Eu entendo que pois desde o Departamento de Comunicación, o propio club, a dirección deportiva falarían co xogador, el di que en ningún momento dixo nada. Entón, claro, eu entendo ao club que teña que sair aí e decir o que lles conta o seu propio xogador e que non lles queda outra nese sentido. E despois tamén está a parte dos insultos que, como dicíades antes, eu creo que insultos ao xogador, non? Do Racing, neste caso, do Rayo Cantabria, eu creo que non podemos poñernos en contra dos insultos, supostos insultos racistas, e ao mesmo tempo ir a insultar, aínda que non sexa con ese tipo de insultos, a ninguén, non? Isto pasa por unha cuestión de que ten que primar o respeto responder a insultos con máis insultos, pois pareceme que ten moi pouco sentido. Exacto. Sobre esto que comenta Sergio, en primer lugar, hay un comunicado del Deportivo. El comunicado del Deportivo es contundente. El Deportivo apunta que va a luchar con todos los recursos que tiene a su alcance
para erradicar estos actos de odio dentro y fuera de los terrenos de juego y que el club tomará todas las acciones necesarias para garantizar que incidentes de este tipo no se repitan. El Deportivo ahí hace lo que tiene que hacer y va con todo. Y aparece esta mañana el comunicado del Racing de Santander, que también os digo, han tardado tiempo en sacarlo, porque esto pasa ayer por la tarde, el comunicado salió esta mañana. En el comunicado, una de las cosas que dicen es que es inadecuado que en un acta arbitral se registre un comentario que denuncie un acto que el árbitro mismo reconoce que no llegó a escuchar. Aseguran que esta práctica no es habitual en la redacción de las actas. Esto nos daría para otro debate. Esto nos daría para otro debate. Y confirman que el jugador acusado, Diego Fuentes, niega rotundamente cualquier participación en los acontecimientos y lamentan el acoso que está sufriendo el jugador, afectando al resto de sus compañeros, y apelan a la presunción de inocencia. Dicen, textual, lo leo textual, viene sufriendo un cruel acoso con amenazas incluidas a su integridad física a través de las redes sociales que ha asumido al futbolista y a sus compañeros en un estado de abatimiento absoluto. Los insultos y comportamientos racistas son una lacra estirpar de nuestra sociedad y, por supuesto, el fútbol español. Pero vulnerar sin pruebas el principio constitucional de la presunción de inocencia es sencillamente inaceptable. Es decir, el Racing de Santander lo que está haciendo, bajo mi punto de vista, es ser reactivo a lo que ha pasado. En un primer lugar está el acta que sale ayer. El Deportivo saca un comunicado, lógicamente, diciendo que va a luchar contra esto y vas a defender a tu jugador, y prácticamente 20 horas después aparece el Racing de Santander criticando tanto al acta arbitral, que ya os digo, no vamos a profundizar en eso porque sí que sería un tema que nos daría para un programa entero, y protegiendo a su jugador, sacando el tema de la presunción de inocencia. También es cierto que en este comunicado condenan los actos racistas. A mí, sinceramente, me deja esto una sensación fastidiada, justamente porque comentaba antes Xurxo, ¿no? O sea, aquí hay muchas cosas, se pueden analizar muchas cosas, pero una sensación de pena a día de hoy que sigan pasando actos así. No sé a vosotros, chicos. Xurxo, tú después de leer todos esos 3 cruzos de comunicados. Obviamente desagradable, o ideal, insisto, sería que si pasou, o culpable dese un paso ao fronte, recoñecese a súa culpa, pedise perdón e seguramente a maioría de nós, e igual tamén Mane, pois acabaríalle concedendo ese perdón porque non matou a ninguén, cometeu un grave erro, no caso de que fose así, e xa está. Como iso non vai pasar, eu entendo que o Racing denuncie o acoso que está recibindo o xogador, porque, insistimos, non se pode responder a insultos con insultos, pero que non entendo é que fale da acta. A acta está perfectamente redactada e, evidentemente, non hai precedentes deste tipo de actas porque, por sorte, en moi poucas ocasións se dan este tipo de situacións tan desagradables nas que eu creo que a federación neste caso se ten que poñer fronte ao racismo e plantar cara ao racismo, e se hai un incidente racista denunciado por un club, hai que reflejalo, tal cual foi. E iso foi o que fixo o árbitro, así que por min, por aí, chapó. Logo está a responsabilidade individual de cada un de non respetar a presunción de inocencia de Fuentes e de insultalo. Pero eu creo que ao árbitro non se lle pode dicir absolutamente nada e, por suposto, ao Deportivo menos. Sergio, hay aquí un comentario de espectador bastante interesante que dice que ahora mismo defender ao agresor é acusar de mentir ao agredido. Claro, que é moi complicado xestionar este tipo de situacións. Eu entendo perfectamente a postura do Racing de Santander porque se houbese algún tipo de... Bueno, se o que sucedeu fose así, que no tería que recoñecer primeiro é o propio xogador. O Racing non vai saír e vai botar aos leóns o seu xogador. Que faríamos nós se fósemos o responsable de comunicación ou de política institucional, chamemos como queiramos do Racing de Santander? Por iso entendo que falarían co xogador, supoño que darían un tempo para que pasasen unhas horas e despois
facer esta resposta. Eu o que vexo máis criticable do comunicado do Racing é o que destaca Xurxo, que o Racing dixese que eso, pois, pouco menos que non había que escribir nada na acta. Como que non? Como que non? Les faltó Se poner é lo unha que cousa. pasa en el terreno de juego queda en el terreno de juego, ¿sabes? Es que faltó eso. Claro, eso é o criticable. Eso é o que iba antes cando decía que a sociedade agora concienciouse de que isto é importante, é un feito suficientemente grave como para incluírlo na acta, pois como isto, como un anexo, como unha incidencia de algo que sucedeu despois e aí a actuación do árbitro non hai nada, ningún pero que poñerlle. Despois, o que digo, falarían co xogador, poñerían en común o que houbese que poñer, eu entendo a postura do Racing de Santander. Despois eu teño a miña, claro. Pues si os parece, después de analizar esto, creo que debemos de pasar a la parte deportiva, pero creo que hay que enfatizar lo que ponía al principio del programa, que es no al racismo. Te he visto por detrás, Ursi, y no sé cómo acabas de hacer esa forma de beber. Qué pena que no esté grabado. Pero Muy bueno, rápido. os acabáis de perder, vamos, el movimiento de muñeca más rápido de la historia. Arrancamos ya con la parte del fin de semana en blanquiazul, justamente con ese partido, ese Fabril 0, Rayo Cantabria 1, que deja al equipo de Manuel Pablo, que llevaba varias jornadas sin conocer la derrota. Al final se cae ahí, ¿no? De esos puestos de la promoción. ¿Qué tal visteis el partido, Xurxo, Sergio? Si quieres empieza tú, Xurxo. Bueno, eu solo vin o resumo do partido, tedes obviamente a crónica na nosa web que a seguiu Rubén, se non me equivoco, seguiu o partido e fixo crónica, pero que sí que puiden ver, así a cachiños que vin no resumo, foi o que eu me esperaba, ¿no? Un partido bastante trabado, a pesar de ser dous filiais. Viñamos avisando xa a semana pasada que o Rayo Cantabria era un equipo que xogaba ben e que estaba ademais recuperando as boas sensacións despois de gañar en Santiago e de gañarlle ao Pontevedra e que era un equipo que defendía moi ben. Se vos lembrades tamén xa o ano pasado, a principio de temporada, con ese Fabril recén ascendido, o Rayo Cantabria chegou a Abegondo e era un equipo superfísico que lle plantou moita cara e que lle meteu un meneo Deportivo Fabril que despois falando cos xogadores poñían sempre ese partido como clave, ¿no? Un pouco para darse conta da categoría na que estaban e que non ia ser todo coser e cantar, ¿no? Que incluso os filiais apretaban moitos dentes. Bueno, sin ser ese equipo tan físico, volveu ser un Rayo Cantabria moi solidario, moi bo defensivamente, en un partido pechado, no que seguramente o Fabril pois tivo ocasións, ao final o tema das expulsións eu creo que acabou condicionando moito. E, bueno, é unha derrota dura, ¿no? Porque o equipo chegaba con boas expectativas, outra vez en dinámica ascendente, e era como o momento para terminar de confirmarse. Pero eu creo que non se lle pode pedir a este Fabril unha regularidade extrema porque ningún equipo, salvo Pontevedra e Numancia, e nin sequera, están tendo. Entonces, é normal, é unha derrota difícil de digerir e máis pois con todo o que pasou, máis aló do incidente racista, que foi un partido moi trabado, con 2 expulsións para o Fabril, unha expulsión tamén do utillero do Fabril, bueno, con moita polémica e aí está, fora de playoff, pero aínda dependendo de sí mismo, que aínda queda un mundo, pero aínda dependendo de sí mismo porque ten un partido menos, lembremos. Sergio, antes de que diga nada Xurxo de ese Pontevedra que va primero, ¿cómo ves tú ahora mismo al Fabril? Iba a decir que Xurxo conoce ben o Rayo Cantabria, pero bueno, non recordemos Coñezo a de todos os como rivais empezamos. porque colle o Fabril colle os rivais do Pontevedra, entonces Sí, vai un despois do outro, sí. Pero bueno, eso, unha pena este resultado polo que supón, non? Abandonar esa racha de 3 partidos sen perder, saír desas posicións de playoff que sempre gusta verse aí, e máis nunha temporada na que o Fabril está rendindo moi ben. Ten a sorte, entre comillas, de que pois ten ese partido aplazado co Compostela, que é a semana que ven, se non me equivoco. Entón vai ter a oportunidade de poder volver aí
aínda queda moita liga. Son, se non calculo mal, 34 partidos, o sea que aínda quedan uns cantos para o final, e o Fabril está nunha posición moi boa para poder meterse aí nese playoff. É o que a posición do Deportivo invita a soñar, non? Con meterse aí. Y seguimos ahora con el Depor Abanca, que el fin de semana no fue bueno. Depor Abanca 0, Eibar 1. No fue un partido brillante, fue un partido que terminó sin ningún tiro a puerta del Depor Abanca y el gol, bueno, digamos que yo creo que en el gol el Depor Abanca podía haber hecho más. Al final es un disparo que entra bastante bombeado y acaba siendo gol. Es una pena porque era un partido bastante importante entre dos rivales que estaban muy parejos y al final pues el Depor Abanca sigue mirando un poquito más hacia abajo que hacia la zona esa media de la tabla. Sergio, creo que si no recuerdo mal, tú estuviste viendo Sí. el partido, igual que estuve yo. ¿Cómo lo viste tú? Porque no fue un partido brillante. Cantos grados abriches ti a boca despois do fallo de Milene? De Milene. Pues tantos como Bastante. cuando vi el gol que nos metieron. Sí. Ui, espera que se me apagaba aquí a pantalla, agora sí. Nada, sí, ese, é que o fallo de Milén, a verdad, a min deixoume co boca aberta porque con toda a portería vacía, con todo a favor para marcar, e non o consigues. E despois aínda tivo outra oportunidade de Bennett que se parecía que se daba a volta, non consegue rematar, non? Sumou esas oportunidades para ir facilmente 1 ou 2-0, non consigue marcar e despois, claro, nun erro, para mí un erro de Inés que mide mal, e ademais un gol parecido ao da semana pasada, porque por eso de non medir ben, non? E o malo desto é esa vitoria do Levante que te pon outra vez a 4 puntos do ascenso, faite mirar para baixo de novo e aínda por mellorar a cousa a semana que ven ou esta semana xogas co Real Madrid, non? Sí, salida Situación. dificilísima. O sea, Sí. aparte, mirad, si ahora mismo, bueno, los que lo escucháis no lo vais a ver, pero el Real Madrid lleva pleno. Es decir, los últimos 5 partidos del Real Madrid que se ven en esta clasificación son victorias. Que si lo comparas con el Barça lleva una derrota y 4 victorias seguidas, ¿no? Entonces, te enfrentas a uno de los mejores equipos que siempre pueden pasar cosas. Y el Deportivo es muy de esto. Entonces, el Deportivo es muy de llega, de repente te la lía y hasta luego. Pero bueno, partido muy complicado, partido que realmente, bueno, puede hacer que tengas menos puntos de distancia con la zona roja, con la zona de descenso, pero eso, ese 15 de marzo a las 12, Real Madrid Deportivo Abanca. Si Estou os vendo aí parece... estou vendo a Real Sociedad desde que llegaron o Depor a banca están hundidas na miseria, as pobres, 5 partidos seguidos en ganar. Esperemos Sí, que sí, lle pase o mismo a Madrid. el mal de ganarle al Depor Abanca. Pues Exactamente. si os parece ya, vamos a pasar al análisis de ese, para mí queda lejísimos, de ese Deportivo 1, Córdoba 1, ya casi. Lo bueno de hoy es que como presento, yo os voy a hacer las preguntas, yo no voy a tener que hacer mucha memoria. Vamos con las claves, le voy a decir al señor que anda por ahí detrás, que lo voy a meter ahora, que tenga cuidado con la bombilla esa que está tintineando, porque parece, o sea, que nadie se maree. Pero bueno, venga, vamos a analizar. Que esperemos. Sí, espera, porque se acaba de pirar. O sea, si lo meto ahora puede ser espectacular. Vamos a hacer tiempo, como hacemos los streamers, que sabemos de qué va. Madre de Dios. Bueno, vamos Ahora sí. allá, chicos. A ver, señor, avísenos cuando esté listo. ¿Está listo? Vale, venga, vamos a... ¿Qué tal, Jorge Lema? Tanto vacilarme con que fun cobrar e non teño cartos sin pa bombillas. Esa es la realidad, amigos. Esa es la Es auténtica que realidad. llevaba un rato viéndote por detrás que destellaba la pantalla y dije, va, seguro que es mi Sí, pantalla que en pequeñito, ¿sabes? Está haciendo brillos, que va. pero no, o sea, realmente estabas en formato Navidad. Sí, é que estou intentando ver como, para non salir moi oscuro tampouco,
A Tenía ver, que parecer un tranquilo, gusiluz, no está pero é Fernando, fácil. no te va a criticar la iluminación. Bueno, pues se taqueras non está Fernando, está feito. Vou así. Lo Hoy siento mucho porque non palidecín, tranquilos. É a lamparita. parece la secuela de Crepúsculo esto. Deixoume así de pálido o partido do viernes. No, o partido do viernes non, o do sábado noite na Romareda, deixou así de pálido. Pues empezamos ese análisis del Deportivo Córdoba. Aquí yo lo que voy a hacer es darle la batuta a los que saben de qué va esto, con lo cual, Xurxo, este bloque te lo dejo totalmente a ti. Nos vas comentando las diapositivas y yo voy a intentar hacer memoria de lo que vi porque ya casi no me acuerdo. Con lo cual, toda tuya la pista de baile. A ver, vale, eu vou comentando un pouquiño e dou vos pasos. Se vos parece, eres ti un pouco o que logo reparte xogo, por así Venga. dicilo, que das as asistencias. Eu son José Ángel Jurado e ti eres Mario Soriano, pareceche? No voy a responder a eso, pero sí. Vale. Sí, é un pouco de diferencia de altura, pero bueno, va, Pasa nada. vamos aló. Ojalá me crezca el pelo. Para os que estades vendo un pouco, se lembrades, se facemos un pouquiño de resumen, eu teño máis fresco porque fun vendo o partido a cachos este fin de semana tan longo. Media hora, 40 minutos iniciais nos que o Deportivo sufriu moito. Sabemos que íbamos a ver un rival que, como xa xogou no partido de ida, fose a presionar moi arriba, estresase moito o Deportivo con ese bloque tan alto, con esa presión, eu casi diría home a home, e logo con balón, un equipo tamén que é combinativo, pero a veces moi vertical, ten moito dinamismo, moito movimiento, bueno, un equipo difícil de defender tamén, non só de meterlle man e de salir co balón controlado, sino de defender. Que pasou na primeira metade? Eu creo que dúas cousas. Por un lado, o Deportivo non terminou de ajustar ben o xeito de presionar ao Córdoba, eran dúas propostas relativamente parecidas, con indo a presionar alto, dos equipos que queren ter o balón e demais, pero o Córdoba sí que o fixo ben e o Deportivo lle custou porque no centro do campo había superioridade do Córdoba sempre. Ese José Ángel con Diego Villares, eu creo que non daba abasto para tapar a Del Moral, a Isma Ruiz e a Alex Sala. Se vedes aí posicionados, pois están todos os homes do Deportivo con un, e de repente no círculo central hai un marcado aí con blanco, que é Alex Sala, que non ten marca. Vemos como Mella está cerquiña porque bascula, como Pablo Vázquez está pendiente por si lle vai o balón a ele ten que saltar, pero bueno, aí non hai marca, ¿no? E digamos que a partir de aí o Córdoba empezou a generar unha pequena superioridade numérica porque o Depor estaba incómodo indo a presionar, non chegaba a presionar ben e ademais por aí por dentro pois tiña dificultades para saber como emparellar. Si a todo iso lle sumamos que logo Córdoba cando progresaba era un equipo o que falamos con moitísimo dinamismo, con moitísima mobilidade, pois o perigo está feito. Unha das xeitos de progresar do Córdoba é por fora, xuntando no carril esquerdo non tiña moito, porque estaba Jacobo González, que é máis media punta, e Marvel, que non é o lateral esquerdo habitual, é central, pero no carril dereito, ostras, ese Albarrán de lateral dereito, ese Carracedo e ese Isma Ruiz, que era interior dereito e que xogaba moito por aí, a verdade que fixeron moito dano Deportivo, non só na xogada do gol, que agora comentamos, senón en moitísimas xogadas moi parecidas, ¿no? Con Albarrán e Carracedo repartíndose as alturas e repartíndose un pouquiño os carriles dentro da propia banda dereita e con Isma Ruiz tamén arrastrando moito a José Ángel para generar espacio no medio. Aí o que vemos na captura, xa vos deixo, é un Albarrán que logra meterlle o balón a Carracedo, que está en amplitude, eso fai que o orador teña que ir a apretalo, a sair de sitio, e para máis Inri, quen ocupa o espacio de Carracedo onde está o orador é Isma Ruiz, que arrastra a José Ángel e o que provoca é un buraco no medio descomunal, que, bueno, que o Depor pois soubo defender máis ou menos, pero no gol non. Non sei como vistes este Córdoba na primeira metade, non? Un equipo que a min daba a sensación de que foi o mellor equipo colectivo que pasou por Riazor, polo visto na primeira metade. A ver, mi sensación es que el Deportivo esa primera parte estuvo súper incómodo y que era incapaz. Es decir, miraban para todos lados en plan de ¿qué es lo que tenemos que hacer? Necesitamos que alguien nos diga qué es lo que tenemos que hacer. Lema, no sé si tú tuviste esa sensación porque
por la sensación de, sobre todo eso, ¿no? Que veías que no había forma de darle vuelta. Sí, a mí gustame moito o Córdoba este ano cando o vexo, porque me parece que é un equipo que sigue xogando coa ansia dun equipo pequeno, con esa intensidade quen se sabe de quen se sabe inferior a veces, non? Que di, bueno, o que non teño con talento teño que contrarrestalo con agresividade, con intensidade. Un equipo moi ben traballado, un equipo ao que hai que dicilo tamén, e non só contra o Depor, lle permiten moito os árbitros, porque é un equipo que rasca moitísimo en moitas situacións cando vas tan ao límite, sobre todo a pares, e te eliminan, fan falta e rara vez lle sacan tarjetas amarillas. Recordo, Víctor, ti que és máis de básquet, recordo que a Ito sempre decía el, non, cando chegas a playoffs, se fas 20 faltas vanche pitar 15, pero se fas 120, non che van pitar 115, vanche pitar 25. Entonces, vale a pena facer 120, non? Entonces é o que fai o Córdoba. E creo que o Depor saliu un pouco perezoso o partido, non? Como decides vos, incómodo de, canto nos están pejando, canto e hasta que se puxo un pouco as pilas, e hasta que se dou cuenta de que non iba a facer sufrir o Córdoba sin meter a perna forte tamén e sin correr, estuvo moi incómodo, moi incómodo. Mais aínda que no Arcángel, posiblemente, aínda que tamén tuvo varias desas das de sempre do Depor, non? Houve unha de Obrador que se vai nesa marca a pares, que se vai en velocidade, chega a frontal da área, estaba Mella, creo que era Mella o que entra solo, e non sei se toca en Jeremai primeiro, non me acordo ahora mismo Mete como o pase a Mario, pero un pase que Mario vai en carreira e queda allá atrás, non é nin para Exacto. Mario nin para Mella. Claro, entonces, bueno, eu creo que o Depor viuse un pouco sorprendido ao principio. Eu non sei vos, pero a min Carracedo xa pasou a esa carpeta de pesadillas, onde Pesado. estaban Javi Guerrero, Víctor o do Valladolid, ese xa desde esa semifinal co Linares, donde claro, como o Depor lle metío 4, parecía que non fixera nada. Carracedo pareceme que é, cada vez que xoga contra o Depor é como Robben no seu prime. Menos mal que lo cambiaron, Cando cambiaron, dixen eu, buah, tamén é certo que me sorprendió bastante a semana pasada, repasando un pouquiño polo tema da lesión grave, non, de Adilson Méndez, estuve repasando e non estaba sendo titular habitual, debió ter un baixón aí na temporada despois dun inicio espectacular e non estaba sendo titular, pero xa dixo, cada vez Marca que o xoga Depor contra... no Arcángel, por lembrar. Claro, Aquel gol de córner ese parecido inicio de Mario Soriano. Sí, ese inicio de temporada de Carracedo foi un inicio de temporada á altura de Mella e Jeremai, destes xogadores que veñen de Primeira Federación, foi un inicio a esa altura. Pero despois, bueno, foise quedando un pouquiño, pero outro día volviu a demostrar que é un extremo, ademais destes dos que xa non quedan, destes que eu sempre reto aos entrenadores porque de que non lle gusta, non? Dos que xogan a perna natural. E bueno, a mí parece un futbolista moi importante e a primeiros 20, 25 minutos sí que o Córdoba me pareceu moi superior ao Depor. A partir de aí xa non, A partir Sergio, de aí xa espera, non, espera. doulle paso ao Sergio se queres agora. No, es que la pregunta para Sergio es muy fácil. Tú tuviste que aguantar a estos dos, Sergio, ¿no? A Lema no, desta vez no. Esta vez no. Lema ahora nos preferido- partidos das 9 ten toque de queda, colega. Claro. Hostia. O sea, solo tú. Bueno, 50% tuviste. Bien. Pues nada, Suso, pregúntale tú, porque se me cayó el argumento. Exacto. Pero eu non paraba de decirlle, joder, vaya equipazo. De verdad. Joder, es que qué Sí, equipazo. era totalmente así. Que equipate, que sí, Xurxo, que sí, que es un moi bom sector. Que me dejas hacer el Qué directo, equipazo, hombre, de que verdad, no voy a poner qué equipazo en Exactamente. Córdoba. Exactamente. Pero Sí. é que si o vedes incluso na segunda parte na que o Depor xa, como dicía Lema, empezou a virar o partido xa un pouquiño antes, nos últimos minutos da primeira metade empezaba a virar o partido, ahora veremos un pouquiño por que creo eu, que igual non é por eso, Gil Sanz, que non ve isto nin ve nada, pero igual me dir es parvo. Pero bueno, eu interpretei que podía ser por X cousas. Xa non estaba tan ben, pero esa xogada que comentábamos ao principio de ter moita xente por fora, de Carracedo recibindo por fora, Albarrán un pouquiño máis metido por dentro, fijando a Obrador para que non poidese facerlle a cobertura a Jeremai, e Isma Ruiz, como vedes aí, partindo de dentro e saindo cara fora, arrastrando a José Ángel Jurado, foi a xogada gañadora. Hai un 3-3 en banda,
o medio está liberado e Carracedo, que fai? Decide conducir ademais pois contra un tipo que non é o mellor defensor do Deportivo, ni moitísimo menos, e que ata entón eu creo que estaba facendo, spoiler, un partido bastante, outra vez, pobre, que foi Jeremai. Decide conducir, Jeremai defende un pouquiño coa mirada, creo que tampouco se lle pode achacar moitísimo nin botarlle as culpas de todo porque non é o seu forte, e vai cara adentro, cara ese espacio que liberara Isma Ruiz, o que provoca que Villares diga ostras, ou paro a este tío ou métese ata a cociña. Salta Villares a por él, pero entonces o que fai saltando a por ele, liberar, como vedes aí, a Alex Sala, que está ás costas de Villares. Claro, ti liberas un xogador na frontal da área, o que non esperas é que che meta un golazo pola escuadra, pero é que Alex Sala a min xa me gustaba o que lle vira moitísimo, parece un xogador super dinámico, cun golpeo extraordinario, pero é que ademais o que pega e o que traballa, ollo, de xogador top da categoría. Decía Lema lo de la carpeta de Carracedo. A mí, Alex Sala me recordaba a Redondo. Cuando venía Redondo con el Madrid, vosotros no habéis nacido, solo Lema. O sea, el gol es un golazo. No hay, te sale uno así, pero el partido que se hace yo creo que a todos los niveles, porque a nivel intensidad, a todos los niveles está muy potente. Lema, ¿lo metemos en la carpeta de Carracedo o qué hacemos? Eu creo que lle falta un par de partidos como este desde el ojo. Un par de partidos desde... A mí o ano pasado xa me pareció un pelotero de cuidado, na primeira federación. Son estes futbolistas, non? Que a veces, porque este tuvo o Barça aí, non E o Girona. non apareciu da nada. Barça e Girona son estes futbolistas que tardan igual en facer clic. Bueno, tardan. Como diste, Víctor, xa falamos como señores maiores, ahora con 21, 22 anos xa nos parece que é tardar en facer clic, non? Pero a min está me dando a sensación de que como falamos aquí moitas veces dos xogadores brillantes do Depor, este chaval non vai xogar en segunda división o ano que ven. Non me dá moita pinta de que vai xogar en segunda división. Sergio, ¿estás buscando vídeos de Redondo ahora? No, vídeos de Redondo. Tiven a un profesor que se chamaba Fernando Redondo, así como anécdota. Na facultade. Saberá Lema. Tamén o tiveches ti? Saímos Sí, todos obvio. da mesma escola. Así En salimos. varias asignaturas, ademais. Eu solo nunha, pero bueno. Pero bueno, falando do Deportivo, que a ninguén lle importan as fantasías da USC, a min deu unha sensación un pouco o rollo este como cando vas conducindo pola carretera che ven un coas luces largas e tes que achinar así os ollos para ver un pouco ata que pasa, non? Eso foi un pouco, creo, o que lle pasou ao Deportivo, non? Que se encontrou de repente con un Córdoba que viña coas largas e non esperaba e costoulle nesa primeira parte, non? Cunha presión moi alta que xa pois, é marca da casa no Córdoba e despois co que comentaba Xurxo, non? Con Carracedo por esa banda, pois poñendo moitos problemas ao Deportivo. Pouco a pouco acabou acomodándose, pero é certo que na primeira parte sufriu moito o Deportivo e aínda na segunda seguiron ya topando eses ocos, non? Vindo desde a banda cara ao interior como di Xurxo, non? No gol e que o estiveron facendo durante moitas veces o Córdoba. Parte do problema foi o Córdoba, ese dinamismo con balón, e parte o que falamos, esa presión. Xa desde o minuto 1, esta é unha captura do minuto 15, e é a captura na que Mario Soriano comete, eu creo que o seu gran erro do partido, que puido costar moi caro. Disti é un erro gravísimo, é un erro inconcebible, pero fijadevos no que vai facendo a hora de ir correndo cara atrás ao apoio. Está mirando porque ve a un tolo salir da defensa a perseguilo ata a área propia. Ese é o central. Que vai a perseguilo ata a frontal da área para evitar que, bueno, que se xire, que reciba e que progrese. O Córdoba emparellaba literalmente home a home e como iban os dous puntas, neste caso Sala e Casa sobre os dous centrales, dous mediocentros del Moral e Isma Ruiz sobre os dous pivotes do Deportivo, extremos sobre laterais, quedaba solo Mario Soriano por aí como media punta. Bueno, pois tiraban o central e se Mario Soriano iba a recibir a frontal da área, que pasaba? Que o perseguía. Aquí o persigue, Mario detecta que o está perseguindo, eu creo que mide mal porque ten
tempo dabondo para controlar e dar un pase, pero era un pouco o síntoma de estrés, ¿no? Do estrés que estaba sofrendo o Deportivo nese momento, que erra o pase e dalle o balón a Alex Sala precisamente que é o que falla. Si lembrades, no partido do Arcángel, xogando a medio centro, pero Mario Soriano tamén ten moi mal partido, precisamente por esa presión, por ese acoso tan asfixiante que facía o Córdoba. Aí Tamén estuvo o os digo, problema. Aí estuvo o problema. el melón de Elton. Sí, pero eu creo que aí a Mario estaba presionado un 50% por ese futbolista que vedes na foto e un 50% polos fantasmas do Arcángel. Eu creo que porque aínda así, coa boa presión, cun pase un pouco comprometido de Elton, un xogador da talla de Mario, Sí, sí, sí. como moito, igual lle pode dar largo a Pablo Vázquez e que o balón vai a fora de banda, pero é que lle dou, o sea, doulle o balón, foi un pouco Donde no pois quería. a de Claro. claro, é que foi un pouco destos que non te explicas, sabes? Non é o típico que che cortan o pase aí, ou que o rival está rápido, ou que ti das o pase demasiado largo ao central. No, foi unha asistencia. Foi Pero un unha erro asistencia. provocado, entre comillas, eh? Sí, claro, pero eso, pero que non creo que fora solo cuestión do agobio do viernes, senón que viña un pouco xa do agobio daquela noite maravillosa de, non sei se foi outubro ou por aí. No, foi septiembre aínda. Septiembre aínda, pois eso. Sí, sí. Bueno, pouco a pouco, pois ese estrés do que falaba, esas luces largas que dicía Sergio, pois van desaparecendo, ¿no? O Depor cambia a media hora máis ou menos o xeito de presionar, en vez de ir con Mario Soriano sobre os centrais, o que fai é emparellar 3 para 3 no medio, Mario Soriano, Villares e Jurado cos tres centrocampistas que falamos deles, e Mella é o que iba sobre o central, sobre Rubén Alves, e a quen deixaban libre? Pois a Marvel, que era o lateral esquerdo. Pero ni sequera o deixaban libre de todo. Se vedes aí na parte dereita, onde está a valla de publicidade, vedes a un tipo aí no medio que está cunhas dúas liñas moi longas que só pode ser, obviamente, Chimo Navarro. Porque ese auténtico corrector é capaz de... Gil Sanz atrevese a dicirlle ti ponte no medio do lateral e do extremo, se lle mete o balón ao lateral, vas a polo lateral, e se lle mete o balón ao extremo, corres cara atrás para o extremo. Pois, como tes a Chimo Navarro, podes permitirte eso, ¿no? Colocalo aí en situación intermedia de nin estou con un, nin estou con dous, pero en realidad estou vigilando aos dous. Así, con esa presión, pois, o Depor foi cambiando un pouquiño a dinámica do partido. O Córdoba xa non xogaba tan fácil e demais, e tamén un pouco co cambio de salida de balón, que eu creo que tamén lanzou a Chimo máis alto, iso fixo que con Mella e Chimo o Córdoba non pudese saltar tanto, tamén meteu a Jurado máis entre centrales, tivo máis tempo para meterse entre centrales, que decía Gil Sanz na roda de prensa que ao principio que non tiñan esa pausa porque o Córdoba non lle daba tempo. Bueno, no momento no que puido xogar con ese estrés, elevando a Chimo e demais, xa gañou máis tempo, xa estirou máis o Córdoba e pouco a pouco foi cambiando un pouquiño a dinámica do partido. Ainda así chegou o gol. Na segunda metade, pois, metendo tamén a Jeremai un pouquiño máis por dentro, Mario Soriano máis sujeto a espaldas dos mediocentros para que non puidesen saltar tan libremente. Bueno, pequenos axustes que viraron un pouco o partido ata que pois o Córdoba precisamente marca no mellor momento do Deportivo, pero o Deportivo ten unha boa reacción. Aínda que é verdade que nun contragolpe, que si non lo fan a nós, nos cagamos en todo. E gañando 0-1 fora da casa que che metan este contragolpe é unha putada, pero é un dos riscos que corre este Córdoba. A ver, lo bueno fue la capacidad de darle la vuelta después de esa primera parte, porque pasaron muchas cosas malas. Es decir, tú cuando ya ves que al principio del partido Mario Soriano falla eso, que en el minuto 10 tienes a Villares con una amarilla y que no la estamos tirando, ¿qué hace pensar que te vas a venir con 0 puntos? Lo bueno, conseguir ajustar de nuevo y cuando encajas, que encajas como lo que decías tú, ¿no? Cuando el Depor está consiguiendo esa remontada terrenal, te marcan un golazo. El Depor consigue reponerse, volver un poco a marcar las pautas e igual al partido. Sí que es cierto que había gente ahora comentando, ¿no? El tema de que por culpa de los regalos el Depor está donde está. Yo me quiero quedar con la otra lectura. Que a este Depor, aunque le golpeen primero, es capaz de volver de levantarse de la lona. Que habíamos visto en temporadas anteriores, esto lo comentábamos mucho, Lema, si te acuerdas,
el tema de esas mandíbula de cristal y ese temblor de rodillas. No, yo solo bueno es que a día de hoy veo a un Deportivo que le marcan, se levanta y sigue haciendo lo suyo. Sí, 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 o equipo, ostras, a min está me gustando moito o equipo no último mes e medio, 2 meses. Eu creo que desde, non sei Desde se foi Nadal. despois de 2025, quizá, non? Podemos aí cando con este todo o reajuste que hai despois da marcha de Lucas, a volta de José Ángel despois da lesión, a mí pareceme que o Depor está sendo un equipo moi competitivo, moi serio, e que está xogando ben. Dise moito, non? Fálase moito de no, es que Óscar Gil Sanz doulle solidez defensiva. Ostras, Óscar Gil Sanz está facendo xogar, eu creo que incluso a min sorprendiume pa ben, do ben que está xogando o Depor agora. E con personalidade, o único que lle falta é o que lle está faltando toda a temporada, é que iso non hai entrenador que o arregle, non? Iso que é veneno, ter veneno arriba, non? O equipo outro día na segunda parte, xa antes do gol de Alex Sala, creo que é a xogada que fai Jeremai, non? Que mete un caño, que se planta na frontal, e aí é onde che falta, non? Mella contra Marvel, pues claro, bueno, Mella como se fóramos nós 5, sabes? Contra Marvel, daba igual, daba igual. E aí é o que che falta a diferencia. Depois tomaste un segundo de respiro, non? Como foi Jeremai nesa xogada, meten xogol, pero o Depor estaba ben na segunda parte. A mí pareceme que o Depor fai unha moi boa segunda parte. Eu creo que outro día Carlos Marín, como xa fixo no Arcángel, volve a facer un partido tremendo e o equipo ao final, pois na segunda parte vos recordades máis accións do Córdoba peligrosas, O balón parado. salvo hai un disparo cruzado así ao final, obviamente o balón parado, o Depor tuvo problemas en balón parado outro día, ¿No porque hay o una Córdoba é un equipo que parada de Elton en la segunda parte o es en la primera? no balón, eu a que recordo é o balón parado, un que queda aí medio rechazado e fai un paradón tremendo, pero eso, estrategia. Pero a nivel de xogo, arriesgando como arriesga o Depor pa contrarrestar o que arriesga o Córdoba, cantas xogadas ten Jeremai? Igual as do gol, ten como 2 ou 3 que se mete así. Dúas máis moi Dúas claras, máis, outra de Mella. a de Diego no 93, unha de Mella, vamos, o sea que a mí o Depor gustoume moito outro día, tamén o Córdoba, pareceume moi bo partido de fútbol, pero é que o problema que lle vexo, se queredes chamarlle problema, non? Porque tamén ven o Eldense aí como un zombi muerto viviente, o problema que vexo ahora mismo son as matemáticas. Eu o que vexo no campo, tenme moi tranquilo. Claro, o problema son as matemáticas e o problema é tamén se hai algún contratiempo, porque iso sí que tamén vos lo dixo. Eu vexo No, calla, equipo, calla. sigo vendo o equipo xustísimo. Calla. Xustísimo. A nivel de o que hai máis alá dos 11. Iba a decir Fernando Corta, pero no está. Sergio, están comentando por aquí el tema de sí, está jugando bien, sí, lo que vosotros queráis, pero en casa siguen sin ganar. É que lle costa un montón, pero a veces incluso neste caso non é tanto de mérito deportivo, que fixo moi bo partido tamén Carlos Marín, que saca un par de mans moi boas. O que decíamos antes de que o Deportivo non ten esa mandíbula de cristal, é que parece que ata era necesario que lle marcasen o gol, non? O gol parece que lle veo ben o Deportivo que lle marcasen, porque a partir de aí é cando empeza a xerar máis peligro, decía incluso Iván Ania, non? Que despois do gol que o Deportivo comeza a ir cara adiante é cando chegan as mellores ocasións. Pero sí é certo que en Riazor, a pesar de xogar ben, xogou ben, moi ben contra o Almería, xogou ben contra o Huesca e xogou ben o Venres contra o Córdoba, pero sigue faltando ter o que dilema, ese veneno, ese punch arriba para poder acabar convertindo esas boas sensacións en vitorias, que é o que lle falta para estar máis arriba. Eu creo que é algo circunstancial. O que pasa é que cando pasa tanto tempo non pode haber tanta circunstancia, non? Pero é que ves o equipo competir tan ben, xogar tan ben, Claro. incluso diría máis, últimamente conceder tan pouco que, ostras, claro, as matemáticas son as que son e non se pode dicir nada contra elas. Pero este Deportivo eu creo que non ten nada que ver co dos primeiros partidos de Gil Sanz, sobre todo en Riazor, ¿no? Que o equipo lle custaba muitísimo. Fora da casa sempre estivo ben, pero eu lembro que os peores partidos
o que me deixaba bastantes dúbidas era ese partido contra o Zaragoza, que foi un baño absoluto do Zaragoza, o partido contra o Sporting de Gijón, que ahora vemos que un Sporting de Gijón que está con os mesmos puntos que a ti, que non está facendo unha gran temporada e dá a sensación de ser moi superior a ti, pero desde o Nadal eu vexo un Deportivo diferente, un Deportivo que ten incluso máis registros, porque comentamos, viña o Deportivo sendo un equipo con máis pausa, pero no momento no que lle tuvo que meter velocidade, no que marca este gol do empate, volvese dese Deportivo enérgico que vai cara arriba. Mirad aquí esta presión que fan que de absolutos tolos. É dicir, Jeremai e Jurado deixan a súa marca, ven un balón medio dividido e van a por el. Esta xogada acaba na ocasión de Jeremai, que era un equipo que con balón metía un ritmo tremendo, metía o Córdoba atrás e non lle deixaba sair o Córdoba porque estaba moi volcado cara arriba e porque iba a presionar moi ben cara adiante. Soubo medir moi ben os momentos de partido, nos que máis lle custou, pois non foi un equipo super endeble, e nos que sí que tivo, pois o que lle faltou foi outra vez o veneno, ou casi nin diría veneno, porque creo que o porteiro rival para min foi o mellor do partido. Nesta ocasión sí que polo menos obligaches ao porteiro a lucirse. Claro, hai é que moitas nas ten que non, claro. dúas ou tres paradas que igual non parecen moitas, pero tendo en conta que tampouco tiveches un treito de partido, eses momentos de partido super dominantes, bueno, pois nese treito de partido que sí que o tiveches, na que fai dúas ou tres paradas que, claro, impídeche remontar, pero creo que ten moito mérito do Deportivo e a verdade que fixo un partido outra vez moi solvente, máis aló do resultado, máis aló do que digan as matemáticas en Riazor, que son pobres, eso é evidente. Claro. Aquí non me podo teñome que quedar co Pero por discurso exemplo, de Gil neste tema a veces que se fala de Riazor, non? De Riazor e fora, que obviamente ten que haber algo. Ostras, a mí non me parece que o Depor, o sea, cal foi a diferencia entre ganar no Tartiere e empatar o outro día? Arriesgouse máis en Oviedo? Porque Menos. a de Chimo foi a de Diego. Chimo acertou e a Diego, pois, eso, o que é normal tamén, que pase que é o que falamos sempre, con Diego, con Mella, con Jeremai, cando invirtes en xogadores novos, en canteira, en ter chavales da casa, pois, a veces tens que pagar certos peajes, pero é que é absolutamente normal. E o Depor non olvidemos, todo isto que estamos dicindo de Bo, con cantos xogadores estaban o ano pasado en Primeira Federación? Chimo, Pablo, Barcia, Obrador está debutando, José Ángel estaba o ano pasado, Villares, Mella, Jeremai. Ostras. O 11 do viernes, salvo Elton, Claro. Obrador e Zaca, son os mismos de Primeira Federación. E xa non é só Primeira Federación. Poñémonos a contar partidos en Segunda División. É un equipo que ten relativamente pouca experiencia na élite. Salvo Chimo Navarro, Elton, se queredes, non, pero son en ligas de fora, e ao mellor, pois Pablo Martínez, que Pablo Martínez xogou ao nivel máis alto en Francia, pero é un equipo que ten pouca experiencia na élite, e está xogando cun cuajo e cunha solvencia que xa dixo, a min pareceme que o Depor é un equipo que está, leva facendo 2 meses, 3 xa, pero vamos para 10 de moi vos, pero eu creo que tamén estás no límite das túas capacidades. 10, non? Hay otra cosa, que por ejemplo está leyendo un comentario de Javier Fernández que dice: somos un equipo que no aspiramos a nada. Eres un recién ascendido. Claro, a mí aspirar a mantenerte. A manterte con tranquilidad, a min eso xa me parece bastante aspirar, claro. Es decir, con la reflexión que acaba de hacer Lema, que estás haciendo una apuesta importante, porque al final si calculas la media de la edad de los jugadores, no es como ciertas épocas que la media del Deportivo era de 30 años. Tú ahora mismo tienes un equipo joven, tienes un equipo en formación, que lo estás trabajando para el futuro, pero es que todo pasa por este año sellar una permanencia en dinámica ascendente. Es decir, a todos nos gustaría pegar de repente, ¿no? Lo que decimos aquí de coña, no, sí, llegamos al playoff, jiji, que creo que hoy salió una media que nos daba un 5% de opciones de entrar en el playoff. Eso está muy guay, fantasear lo hacemos todos, yo el primero, pero creo que tienes que centrar un poco a los años que acabas de pasar en Primera Federación, lo que te costó subir y esta categoría que es dificilísima y que tenemos ejemplos como Zaragoza, como Racing de Ferrol, como equipos que lo están pasando muy complicado.
un Eldense que el año pasado estaba en segunda también y este año ya veis cómo está. Es una categoría muy difícil y el Deportivo tiene un objetivo que es en 4 años intentar llegar a primera. Entonces todo pasa por hacer un buen año y construir de cara hacia adelante. Por eso entiendo la apatía cuando tu equipo está en mitad de tabla, ¿no? Porque nosotros lo notamos en visitas, en muchas cosas. Pero es que estas temporadas son necesarias para construir un proyecto. Imprescindibles. Eu creo que para o Deportivo sería un fracaso absoluto descender. Sería unha decepción incluso salvarte ao ras, sufrindo como sufriu que equipo foi? O Mirandés a última xornada o ano pasado, por exemplo, que xogou unha final pola permanencia como Morevieta. Cumpre o obxectivo si se salva con solvencia. Fai unha boa temporada si se salva con solvencia e en dinámica positiva, que creo que é o que vai pasar. E, sinceramente, para a matrícula de honor, para o extraordinario, sería meterse en playoff e logo a partir de aí soñar. Pero, home, creo que eso sería de matrícula de honor. Que a todos nos gustaría aspirar a matrícula de honor, por suposto, pero creo que hai que quedarse coas boas sensacións que está transmitindo o equipo e con que é un equipo que está en crecemento, que vai a máis, que nos genera cousas cando vemos, máis aló dos resultados e máis aló de que é verdad que igual esa dinámica en Riazor non termina de enganchar tampouco a xente, máis aló dos resultados. Pero creo que si a tempada acaba por esta misma dinámica, é para estar moi contentos, de verdad. Sí, home, sí. O que pasa que tamén a xente, claro, eu entendo o que di. É que se outro día Carlos Marín non fai a parada que fai, se da Xuri mete que mete contra o Huesca e Mella non falla en Málaga, pois claro, tiña 6 puntos máis e estabas a Pero ao 4 revés do tamén, playoff. Sergio, pero Claro, ao revés como no, Oviedo. xa, evidentemente. E se miña abuela É tuvera que roda sería unha pero bicicleta. eso realmente Claro. eso realmente o que te pon é frente ao espello de decir que isto é o que eres. O sea, 30 jornadas despois, eres o que eres. 11º en segunda división sendo un recén ascendido. E a mí non me parece a mí non me parece pouco, Para nada. A mí non É me que parece pouco. É estás que ao nivel do Sporting que o ano pasado xogou playoff, do Cádiz que é un recén descendido, o sea, claro, o sea, eu creo que de feito o único que empaña un pouquiño é, xa che dixo, esta última reacción do Eldense, que de repente vai empezar a facer como facíamos nas previas de hai 2 anos, poñerlle nombres de algún equipo, non? O Eldense o Eldense de Leverkusen ou algo así, como facíamos, pero sacando esa reacción, ponte que non tuveran, porque os outros son históricamente baixos, non? Pero ponte, xa non che dixo que o Eldense estuvera con Tenerife e Racing de Ferrol que teñen 22 puntos, pero ponte que tuvera 30, que sería máis ou menos o normal, 30-31, porque 34 é unha cifra históricamente alta ahora mismo, desde que se cambiou o formato. Se o Eldense ahora mismo estuvera con 30-31 puntos, que sería o máis normal, ahora mismo estarías tranquilo. Del chill. Claro. En cambio, estás aquí cos pañales, maldita sea. Que máis nos queda, Xurxo? Nada, un pouco falar dese final do Deportivo que co gol vai cara adiante, presiona, mete o rival, insisto, en campo contrario, non permite salir ao Córdoba, non permitir salir ao Córdoba, ten moitas situacións de ataque, vemos aquí como unha recuperación, porque o Córdoba despexa o balón de calquera xeito, pero o Deportivo rapidamente, outra vez, ritmo, Jurado, o sea, Villares para Jurado, aparece Mario Soriano ás costas, o Córdoba nin se entera, é dicir, estaba grogui, era ese equipo grogui en ese momento, e Mario Soriano recibe as costas do centro do campo rival e filtra o balón para un Mella que incluso aí estaba pedindo calma, de como, espera un pouco, pero rapidamente se reactiva, metes en posición legal, ou moi xusto, e creo que é a xogada que acaba, estou falando de memoria, co remate ou con... No, é unha acción que non termina destas que tivo moitísimas e non terminou de culminar. Pero bueno, víamos un equipo moi metido e ao final, eu creo que cos cambios tamén do Córdoba, coa falta de enerxía ou coa pérdida de enerxía do Depor, se igualou un pouquiño máis, pero nese caos que pa un pa outro, aínda así creo que o que tivo máis situación, sobre todo con esa última tamén de Diego Gómez, foi o Depor. Un Depor que igual non acabou tan ben como dese minuto 60 ou 75, que foi, eu creo que casi diría o mellor tramo de fútbol do Deportivo en todo o ano en Riazor.
incluso mellor que o de Almería, porque era un asedio constante, a xente moi enchufada, bueno, moito ir, a cosa de derribo, non derribaches, pero creo que o que falabades antes, a reacción é para estar orgullosos deste equipo. Pena que non terminemos de culminalo e non se poida refletir ese orgullo con puntos, ¿no? Que ao final é o que dá de comer. Es que yo creo que todos veíamos que íbamos a hacernos un Oviedo en la jugada esa de Diego. O sea, yo por lo menos, no sé, casi de pie. Lema, tú... Faltaronlle, chegoulle esa xogada a Diego, chegoulle como 3 ou 4 partidos antes do que debería, Como que tomou a resolución fácil, non? Un pouco máis de confianza e aí igual resolvía de outra maneira, unha pena. Sergio, ¿tú se la vías dentro? Eu sí, para que nos vamos a engañar. Eu creo que todos, habíamos no noso foro interno, decíamos, aí vai, pero desta vez que tocou cruz, non? É unha pena, pero é o que falábamos antes e falamos sempre, non? Cando tes a xogadores tan novos, non fai falta irse a Diego, incluso vimos o Amella este ano, non? Pois é algo que pasa, que forma parte do proceso de aprendizaxe e non pasa nada. Son escalóns que teñen que ir subindo e desta vez non entrou, xa entrará máis adiante, seguro. Xurxo, alguna clave máis? No, parece pouco. Levamos aquí falando 40 minutos do partido. Eu creo que podemos pasar ao lemáforo, ¿no? Pues venga, vamos a darle entonces al lemáforo a ver cómo soluciono yo con 2 pantallas y todo lo que tengo que abrir. Venga, vamos a ello. Vale, no sé ni cómo ha salido esto bien de primeras, con lo cual, antes de preguntaros nada, tengo que moverme cosas de un lado a otro, ¿vale? Ya os dijimos antes, no está Fernando, vamos a seguir la dinámica habitual, con lo cual, querido Xurxo, Elton Leite. Gran parada na primeira metade para evitar un déjà vu de Del Moral, que xa sería, bueno, o colmo dos colmos, que un tipo metese 2 goles o mesmo ano en Riazor en 2 partidos diferentes. Lembrade que o que marcou ese primeiro gol da temporada co Oviedo, tamén de cabeza. E logo, que claro, a parada que lle fai a Albarrán na última xogada do Córdoba, dun Córdoba que apenas xerara peligro, pero que a balón parado pois tivo esa última ocasión ou penúltima do partido, estratosférica. É a parada de sempre dun porteiro pequeno, un porteiro que ten velocidade de reacción, que pode chegar rápido abaixo. Se ya ves a un tipo de 2 metros, aínda é máis sorprendente. Para min é un verde descomunal solo por esas 2 paradas, sobre todo pola última, que é salvadora e que estaríamos botando ahora mismo as mans á cabeza, si perdemos ese partido. E puido pasar. A mí no me verás viendo abajo tan rápido en la vida, O sea... A no ser que sea para quedar ahí. Sí, a no ser que sea eso, que me desmaye. Pero es que no, o sea, esa velocidad de un tío de 1,93 creo que mide, de ir ahí abajo es una barbaridad. Y Sergio, que tiene 17 años, tampoco iría tan rápido, doblando el lomo. Bueno, ti a mí non me biches en Riazor, No biches parar, Non nos biches parar en Riazor, Ojo. El gato Cuidado. Piñeiro le llamaban. Ojo co gato Piñeiro. Pode ser. Pues, ¿alguien algo que rebatir sobre sobre Elton? ¿Verdad? Esa solo esa parada. Sergio, Chimo. Chimo vaise de cabeza para o verde tamén. O sea, fixo outro día un partidazo moi ben en defensa, incorporándose ao ataque sempre que podía. Eu teño marcada, ademais, acórdome vela con Xurxo e flipar o carreirón que se pega na segunda parte para subir. É impresionante o nivel que ten Chimo, a idade que ten, non? Está como, pois eso, non a segunda xuventude. Sí, xa te vexo aí bracear. Pero non vai por aí, pensádelo porque digo, pero non vai por aí. Ademais, hoxe non está Fom, que sempre é o que me saca o tema. Sempre di que o saco eu, pero ao final é o que me mandó un WhatsApp. Me dijo en plan, seguro que Sergio va a sacarlo de la edad en algún momento. É a que hai. Pois sí, partidazo de Chimo e verde clarísimo. Lema, Pablo Vázquez.
Non me disgustou o partido a nivel general, pero creo que se lle fixo un pouquiño largo e que o tuvo que sacar dun par de bretes Dani Barcia. Hai un par de balóns aí no tramo final, non? Os balóns estes á espalda que lle están facendo moito daño neste bo tramo que comentamos do equipo, non? Como sobre todo a principio de ano, tuvo moitos problemas neses balóns á espalda. Entonces eu creo que para un ámbar sí, pero máis dai non por ese tramo final onde tuvo moitos problemas para controlar os atacantes do Córdoba, no que lle sacou as castañas do lume. Non estamos falando mellor dun color máis cara dereita por Dani. ¿Algo que apuntar, Xurxo, Sergio, sobre el ámbar? Compramos. Lan? Vale, Xurxo, Dani Barcia. Bueno, non sei, é que sacaban os calificativos con este rapaz, non? No para los de Big Wenger. No, sí, é que miras as estadísticas e non é pa tanto, porque máis aló das puntuacións das picas do As, a nivel de Sofascore, que é Vergonzoso. outro que conta, as estadísticas non son... De feito, creo que ten a mesma nota que Pablo Vázquez ou peor incluso, ou moi igualada, vamos. Pero claro, é a solvencia co que fai todo. É que non é mesmo ganar un duelo no que está super protegido e vas con ventaxa que un duelo ao que vas en rede de seguridade. E Dani iba moitos duelos en rede de seguridade e gañounos, impúxose. Antonio Casas é un moi bo dianteiro, un dianteiro moi interesante, moi completo. Sí, super completo, que vai ao espacio, que cuerpea, que ten bo remate, que ten calidad para asociarse, e pareceu, pois igual que Soco, igual que Alemão, un don nadie. E, home, cando pasan por aquí dianteiros e vas a casa de dianteiros e todos parecen un don nadie, igual o que pasa é que teñen ao lado un xigante que é Dani Barcia, que eu, porque o nivel de centrais está como está, pero igual esa selección sub-21 no Deportivo para onde ten que mirar é para o posto de central, porque é un escándalo. Escándalo, verdazo. Logo, por non falar da salida de balón que ten, que xa non é o pase, sino a capacidade que ten para interpretar a toma de decisión, como conduce, bueno, absoluto, de verdad, a día de hoxe un dos mellores centrais da categoría, sen ningún tipo de dúbidas. Joven, pero central veterano, ¿eh? Eso es que es una pasada. Sí, efectivamente. Ten alma de señor mayor. Sí, sangre horchata. En vez de sangre tiene horchata. Sergio, vamos con Rafa Obrador. Pois tocoulle bailar coa máis fea porque nesa banda dereita do Córdoba, banda esquerda do Depor, foi onde houbo moitísimos problemas polo gran nivel que ten aí Carracedo, como estivo con era Isma Ruiz, non? O que aparecía sempre por aí, non? E tamén coas subidas de Albarrán, en fin, tocoulle bailar coa máis fea, entón aí, pois, lóxicamente sufriu e eu poñeríao no ámbar con Pablo Vázquez. Ben ataque, importante nesa primeira parte para sair de presión con esas conducións, pero sí que é verdad que na defensa pois sufriu máis non porque estivese superado, sino porque que unha e outra vez o Córdoba buscaba eses 1-1 con Carracedo. Bueno, creo que saliu indemne do partido, que non é pouco. Lema, turno para Villares. Villares, a min nestes partidos Villares faiseme imprescindible. Seguramente non sala en estadísticas nin en números, pero nestes partidos de tanto recorrido, de tanta exigencia física, de tanto perseguir, necesitas as pernas de Diego, que eu creo que viñamos falando, non? De que quizá injustamente pola nosa culpa das expectativas que tiñamos sobre el, que se nos estaba quedando un pouquiño corto na segunda división, pero eu creo que leva xa tamén varios partidos adaptándose a esta nova idea de Gil Sanz. Eu creo que lle ven moi ben a todos os mediocentros actuales, lle ven moi ben a idea de Gil Sanz. É como un entrenador máis protector cos seus mediocentros. E creo que está empezando a facer partidos moi serios xa Diego, con moita axuda, corregindo moitísimos axudas moi largas ao ancho, que é o que falábamos moitas veces, non? Xa que non podes marcar diferencias indo norte a sur, pois vai dun lado a outro.
A mí parece que é un partido moi serio de Villares, quizá non para verde, pero a mellor un ámbar con tarjeta verde a mí sí que me daría. É que xogou con amarilla tamén, desde moi Desde el cedo. 10. Minuto 10. Qué curioso, ¿eh? Qué curioso que fose lo que recibise amarilla Sí, sí. dentro deste Que partido. era, que ollo, era. Pero como as Sí, outras pero todas... no outro lado, cando pasou a Exacto. acción ao revés, no. Efectivamente, claro. Foi É a que mesma acción, ¿eh? Esas tarjetas son amarillas e hai que pitalas, pero hai que pitalas sempre. Ese é o tema. Villares ahí, entonces tarjeta verde, ¿aceptáis tarjeta? Sí. Vale, pues Xurxo José Ángel. Ollo, permitídeme, teño un dato sobre Villares que mañán veredes que vos vai volar a cabeza. Non digo máis. Haciéndonos clickbait en la, ¿sabes? Increíble. En casa, ¿eh? Sí, Este huevo de Bueno, Pascua e yo se no me lo entrades, esperaba. de paso e de ler a opinión tamén, que a opinión mola todavía ainda máis. Luego les mandamos ¿Qué- factura qué- por esto, porque ¿Qué, esto no es qué normal. hemos sacar en Riazor entonces de Villares, Víctor? ¿Eh? Un tema, ¿no? Sí, 2. Y Pod- vamos a hacer poder una leerlo opinión mañana. mañana que ya veremos quién firma. No le hagáis caso a este chaval. Dios mío, desde que se fue a medios coruñeses, lo siguiente que será, que hable en La castellano. prensa coruñesa, que acabamos con todo. que se mude a Coruña. Que se mueva a Coruña. Al barrio de las Flores. A lo que sí, José Ángel, por favor. Sin estar brillante, parece imprescindible. Outra vez o xogador que máis certo tivo no pase, que máis pases deu, polo que pasou máis o xogo dos dous equipos. Sempre ben colocado, sempre ben co pase, bo criterio, nunca superado. Partido moi similar ao de Villares. Non me parece excelso, non me parece de notable, pero é un bo partido de Jurado e o mellor é que xa estamos acostumbrados a que este bo nivel de Jurado nos parece ata pouco. Obviamente non era un partido con tanta pausa no que el puidese ser tan protagonista, de amasar tanto balón. Para min un ámbar con verde precisamente por todo iso, ¿no? Porque está moi ben nun partido no que podía terlle superado o ritmo. De feito, non me parece casualidade que non xogase en full ningún solo minuto. Y calentó desde mitad de la segunda parte, un poco antes, salieron varios a calentar. Yo ahí dudaba si sacaría antes a Villares, qué hacer con José Ángel. É que en Furio Oviedo dou a sensación de Xa. este parón pola lesión non sei eu, dá a sensación de que lle vai Lo que le pasó cuando entró, ¿os acordáis? Cuando entró en el equipo, es un jugador al final de estos que tardan en entrar. A mí de José Ángel lo único, a ver si con el tema de balón parado le entra alguna. Tengo ganas de que enchufe una, porque creo que se lo merece. Pero, Sergio, David Mella. Pois, non sei, creo que foi a semana pasada cando decíamos que víamos a Mella máis futbolista, non? Que xa non era tanto simplemente correr, senón que agora pois facía outras cousas como parte desa evolución que vai tendo. E neste partido pois axudou moito a nivel defensivo, o que decía Xurxo participando aí. E ainda encima pois tivo esa boa oportunidade que lle saca Carlos Marín. Como mínimo amarelo no amarelo con cartón verde. Non sei se para verde, a min quizá non tanto, dende logo, pero creo que ese cartón verde, pero creo que ese cartón verde creo que merece. Eu creo que hai bastante A mí controversia, isto ¿no? digo, Co partido de Mella e co nivel actual de Mella. E é verdad que non é ese xogador tan sí. chispeante, tan highlightero, tan de brillo. Estáse facendo maior. Pois a min, Claro, xa che digo, pero a min eso a mí tamén me gustoume. gustou. Non estivo moi ben cos pases, estivo moi ben co balón, pero a cantidade de movementos que fixo, a cantidade de veces que o intentou, a cantidade de cousas que xerou, ostras, bo partido de Mella, que non é fácil, que eu creo que estamos facendo de menos un pouco o partido que fixo o Deportivo, o rival que tiña en fronte, a dinámica do rival que tiña en fronte, 5 vitorias consecutivas fora da casa.
Eu xa no directo me gustara a pesar de algunha cousa que sí que me desesperou, pero logo vendo o redifundido de novo, outra vez igual. Outra vez ¿Sabes igual. qué pasa con Mella? Enxerou Yo cousas. con Mella tengo la sensación que todo el mundo espera de Mella esos highlights de ese balón O largo, día do Mella Castellón, quitando. sí. En cada balón. En cada balón. Exacto. Mella quitándole las pegatinas a todo el mundo, siendo el jugador más rápido de toda la liga y definiendo perfectamente. Y ahora a Mella le está pasando lo que el año pasado comentábamos de Jeremai. Cuando Sí. ese Jeremai extremo rápido pasa a jugar más por esos pasillos interiores, pasa a entender mejor el fútbol y demás. ¿Por qué? Porque los rivales ya saben que Mella les va a quitar las pegatinas. Le montas un doble lateral, le montas vigilancias y pues Mella va a tener que jugar otra cosa. Entonces yo creo que viene por ahí la sensación de Mella hizo un mal partido. ¿Por qué? Porque no tuvo 7 carreras. Creo yo, es por entender un poco el... E logo que, a ver, sí que dá a sensación de que vai un pouquiño tostadete a nivel físico. Pero si nun momento que a todos nos dá a sensación, insisto, sensación, non hai datos, non temos datos, de que non está moi ben, sigue sumando e aporta noutras facetas, creo que ten moito mérito e creo que de valorar tamén. E os xogadores evolucionan por algo e ese Mella, no momento no que recupera a frescura, si esa frescura, esas 3, 4, 5 carreiras sendo dominante, lle suma o que está gañando ahora a comprensión de xogo e tal, ostras, é que vai ser mellor xogador. Lema, vamos con Mario nos paga la nómina Soriano. Home, a ver, o fallo do primeiro minuto no verde non o poñas, desde logo. No verde non o poñas. A mí pareceme que a medida que crece o Depor no partido, Mario ten moito que ver, non? Nese crecemento, é cando parece que se toma eses minutos, non? De cando respira, cando se para e di, vale, xa está, non estou no Arcángel, estou aquí en Riazor, estou na miña casa, vou mirar onde están os espacios como fago sempre, e pareceme que na segunda parte moita culpa do partido e dese caos de conducir, de saber canalizar ese caos no que se convertiu o partido foi el, non? Sempre enlazando con José Ángel por atrás e con Yere por diante. Pareceme outro bo partido de Mario, igual o poñería ao nivel ese de Villares, José Ángel, Mella, máis alá dese pase que obviamente se marcaran, era condenatorio, non marcaron, entonces bueno, pero pareceme un moi bo partido de Mario. Verde Rehacerte de con ese vermello. pase, rehacerte de 4 ese pases pase clave. no es fácil, ¿eh? O sea, ¿Cómo? puedes estar todo el partido barruntando. Sí, claro. No, claro. Como lle pasou no Arcángel. No Arcángel Sí, fixo exacto. o seu peor partido da temporada como titular. Sí, Máis sí, algo sí. de que fose medio centro e tal. Porque estaba superado, porque empezou a fallar e non foi capaz de rehacerse. E o Benres sí foi capaz de rehacerse. Na primeira metade non tivo moitísimo protagonismo precisamente porque o Depor non tivo moitísimo balón, pero na segunda é super decisivo. A xogada do gol, revisádea. Máis aló do bonito que é o que fai Jeremai, porque o estético, o visual, porque lle saca as pegatinas precisamente al Barrán, quen atopa o espacio libre, quen se gira rapidísimo, quen lle saca 4 metros a Del Moral tamén nesa carreira, quen vai contra o defensa para esperando para no momento xusto soltarlle o pase a Jeremai, é Soriano. Máis aló desa preasistencia, como se chama ahora, 4 pases clave. Bueno, máis todo que xogou, a mí sí que me parece de un ámbar con verde, que insisto, se Alex Sala marca ese gol, igual vai haber mello directo, as cousas como son, porque é un erro grotesco, pero bueno, é que os xogadores que arriscan, os xogadores que a van pedir, pois pode pasar estas cousas, que nunha xogada de tercer home te equivoques e acabes pagando, pero que todo sexa por non esconderse e por querer el canalizar o xogo. Xurxo, quédate ya con Jeremai. Verde, a pesar de... Nada máis. A pesar de que foi de menos a máis, foi entonando na segunda parte, xogando máis por dentro, pero a vez cando o equipo recuperaba, podendo atacar máis por fora al Barrán directamente. Verde. Dá o pase de gol a Zaka, que creo que ten sorte de que Zaka apareza porque era un mal remate de Jeremai e el mismo recoñece. Pase de gol.
pero é que despois saca da nada dúas accións que son dous remates que non existen, sobre todo ese segundo coa zurda que tras bicicleta, tremendo, mais a que lle dá a Diego, bueno, creo que despois de errar, porque errou ou non estivo suficientemente contundente no gol do Córdoba, colle o equipo ás espaldas e asume o protagonismo, asume os galóns, ese Jeremai que nos gusta, que non se para tanto, que non é tan pausado, senón que tamén acelera. Partido de verde, para min quizáis o mellor do partido, non? ¿Queréis que le casquemos el MVP? Sí, eu casi che diría. Depende de se queremos ir ataque ou defensa, non? No MVP. Entre Barcia, Barcia ou el, ¿no? entre Barcia e el, diría, pero Puedo sí, dar a dos mí. MVPs, que hoy mando yo. Claro, é que a ver, outro día Jeremai están acusando de chupón e tal, así como podo vos comprar o argumento de chupón en anteriores partidos, outro día a maioría, eu creo que Vale. todos os remates que fai eran remates, incluso esta na que van 4 contra 2, se os dous defensas do Córdoba están cerrando a línea de pase, non, el como que é unha boa decisión rematar, e Sí, tampouco sí. é un mal remate. Entonces, non sei, eu creo que noutros partidos sí que igual pecou un pouco de amarrón, pero outro día creo que non podía facer outra cousa, vamos. Arreglado. Sergio, Zacaría e Dachurri. Pois a Zaca neste partido non tivo tanto balón como noutras ocasións, pero sí que é certo que soubo estar posicionado onde tiña que estar, e a xogada do gol é iso, non? Ter esa fe para chegar a ese balón e ter o veneno, o instinto de saber que algo pode pasar aí. Eu poñería á altura dos José Ángel, Mella, Soriano, aí nese ámbar con cartón verde polo gol. A mí non me gustou o seu partido, Creo que o Depor, eu comentei no análisis, creo que o Depor nesa primeira parte buscou un pouco o plan que tivo o día do Castellón de me vienes a apretar arriba, non sei capaz de salir, xogo para ese 3-3 en longo, que fixo tanto dano ao Castellón con Mella, con Jeremai, pero sobre todo con Barbero, que se meteu no bolsillo aos defensas do Castellón, o único partido no que de verdade mostrou ser dominante na categoría, e Zaca é que neso estuvo moi mal, e que revisei os datos, non gañou ningún duelo, nin aéreo nin terrestre. Si eso lle sumas que non tivo demasiadas opcións de remate e tal, para mí sería un ámbar con cartón rojo. Moitas pero opcións de como remate marcou ese porque gol, non foi a él, moitas opcións de remate ademais polo que lle dicíamos Sí. a Barbero de non estar no seu sitio. Sí. Un Non me pouco gustou disperso. demasiado. Sí, non me gustou demasiado. O que pasa é que está onde ten que estar e compro vos o verde, o ámbar con Espera, verde. que decida Lema. Porque hai un ámbar con verde, ámbar, Lema. Sí, home, a ver, polo gol podemos lle dar a tarjeta, pero eu estou máis cara ao tema de, o sea, como decíamos antes, non? Ten que xogar un delantero, isto está claro, no Depor ten que xogar un delantero, e entre Barbero, Boldini e Dachuri, eu creo que ten que xogar el, porque ademais a min é un xogador que me gusta, pero creo que está intentando facer cousas demais. Está intentando estar en moitos sitios á vez e olvidándose, pois, creo que hai un centro, non sei se é un centro do Obrador ou un centro de Na Jeremai esquerda, que vai de Mella perfecto ou tal. desde a esquerda, ou de Mella, é nin verdade, chega. de Mella, ou a frontal da área pequena, que, hombre, é que aí Estuvo moi un mal aí, 9, iso dancho na primeira clase de 9, Fernando Redondo diríache, aí tes que estar. Entonces, Lema, quédate tú con Denis el Renacido Genro. bueno, vamos a obviar certas cousas. Creo que lle fai falta, creo que foi o partido do outro día refleja un pouco porque está xogando menos desde que chegou, non? A mí gustárame, eu creo que faláramos, Xurxo fixovos un análisis espectacular na web, que a min teme unha pinta tremenda, vendo que fixo en Francia, pero creo que de momento non está, e a primeira xogada retratouno bastante. Creo que lle dou tempo ao do Córdoba
a ir hasta o Arcángel e volver e roubarlle o balón mentras Genró miraba a quen pasar e a intentar o pase, non? O sea que necesita meterse un pouco en ritmo, non é fácil, hai que adaptarse sobre a marcha, pero de momento deixama de ver. Ámbar, por pouco tempo, o sea, polo pouco tempo e tal, para non suspendelo, pero bueno, sin máis, sin máis. Sabedes que eu non sou sospeitoso, porque todo o mundo me acusa de aquí elevar o hype. Para mí é un ámbar con rojo. Non aportou o que eu esperaba. Insisto, neste partido, hai que darlle tempo e todos temos moitísima prisa e te pos a mirar os minutos que xogou e leva 30, como quen di, Claro. reales, máis aló do día do Eldense que xogou un doble pivote con Mario Soriano que é como se me poñen a min, é dicir, un pouco sin sentido, ¿no? E cun equipo absolutamente esquizofrénico xa. Pero non me gustou nada, era un partido no que con ese ritmo e tal sí que esperaba máis del e a mí non me gustou, non me gustou. Non tivo moitísimo impacto, non tivo moitísima incidencia. Creo que aínda non está metido no equipo, ¿no? E iso para o medio centro é fundamental. Aínda non entende ben, non hai esa química cos seus compañeiros. Dá má sensación desde fora e sí que se lle notou, ¿no? Notouselle como un pouco fora, que non terminaba de engancharse o partido e por condicións, decían aí que é un sin sangre, non, todo o contrario, e por condicións é un partido moi propicio para él. Eu dicía a Sergio, ostra, sale a hora de ni e é o seu momento, e nada. Sergio, ámbar ou ámbar con tarjeta roja? Tú desempatas. Vamos a conceder aquí o cartón vermello a Xurxo, non? Para que luego digan. Tal cual, para que luego... A mí me lo dijeron el otro día viendo el partido, en plan del hype que habíamos creado. Pero bueno, Xurxo, Diego Gómez. Ámbar. Partido de ámbar. Sensación de que vai sumando cada vez máis cousiñas, que está cada vez máis a gusto, non se parecen nada a ese Diego que vimos, por exemplo, o día do Tenerife, que saiu e estaba como superado polo escenario, polo ritmo, por todo. Bueno, é un xogador que xa empeza a demostrar, obviamente, todo o que amosou no Arenteiro, que pode ser un xogador útil de rotación, que pode darlle minutos de refresco a Mella, si son 10-10, si son 15-15, si son 25-25, e se ten que salir algún día de titular. Aí é un dos postos que menos medo, dúbidas, incertidumbre me genera, porque igual non está super preparado, pero creo que ten nivel. Ten esa ocasión de gol que non define ben, eu creo que porque quere acabala, como sexa, e que non se atreve ao mellor a encarar o defensa e irse cara a súa perna dereita, que igual era o que pedía a xogada e demais. Quere acabala para, si marco gol, se non a cago por non rematar. Pero parece un partido de ámbar, tampouco tivo moitísimo impacto ni moitísima incidencia, de feito daríalle casi un sin calificar, anda aí. Sergio Hugo Rama. Bueno, pois tivo o premio que decía outro día Gilsán, non? De, pois, se viña facendo ben nos adestramentos, outro día sae, fai no ben no pouquiño tempo que ten, neste partido pois ten uns minutiños máis. Eu poñería tamén no ámbar, se o consigues, Víctor. Aí está. Bueno, aí está, medio tapado, pero aí está. Deixou algún como lleva esta temporada. Igual Claro. podemos cambiar a vista, ¿no? Podemos probar, sí. Espera, doulle. Vale, xa estás. Casi mellor. Aí está. E si, deixou algún bo pase Hugo, a min deixoume un pouco máis tal, un centro nunha falta que foi directamente ás mans do porteiro, non? Igual podíase ter feito aí outra cousa, pero bueno, eu deixaría a Hugo aí no ámbar. Lema, ¿qué quieres hacer con Buldini? Es una gran pregunta, y ahora que la estaba haciendo. Podo decir a verdad ou refieres Non, moitas cousas. Non sei, vimos brotes verdes o día este do Tartiere, non? Cando saliu con enerxía e tal, pero bueno, outro día é complicado nestes minutos, non? Xogo un minuto, máis o engadido. Claro, no, pero xa me refiero incluso como desde que está Zaka, non? Parece como que Barbero e el quedaron un rol secundario de 10 minutos, 9 minutos, é complicado para os delanteros, non? Pero tampouco
tampouco nos están axudando nada, non? Moja, ayúdame a ayudarte, pero de momento non, home, eu creo que sin calificar, pero temos este é un dos puestos donde eu dixo que o equipo vai xusto, non? De, se lle pasa algo a Zaka, que? Claro, pois Exacto. aí está o tema. Entonces eso, sin calificar e avante. El último, Óscar Gil Sanz, empezamos en orden. Xurxo Sergio Lema. Xurxo, dale. Ámbar. Custoulle esa primeira metade, pero creo que parte de culpa da reacción, xa comentamos nas claves, ten ese cambio de presión, ese un pouco modificación na salida de balón, acabar metendo a Jeremai por dentro, a Mario Soriano máis sujeto e non indo tan a recibir. Bueno, si nos centramos solo neste partido, ámbar porque creo que o equipo reacciona e ten situacións de gol para gañar o partido. Si nos centramos un pouco como él lle gusta facer, máis no global, máis na tendencia, pois creo que é outro partido positivo, outro partido que o equipo demostra moitas cousas, que sabe xogar a moitas cousas e lle daría máis nota. Pero centrándonos solo neste partido, parece un partido no que desde a pizarra reacciona, pero tamén na primeira parte o equipo está un poquinho superado. Sergio, estás de acordo? Sí, eu vou por esa liña, pero mira, xa que non está hoxe Fon para reivindicar o traballo que está facendo Gil Sanz, pois mira, decía Gil Sanz antes do partido, lo importante es la estabilidad, ser capaces de competir y hacer un buen fútbol para que la gente esté orgullosa de nosotros en cada partido. Eu creo que está conseguido. Entón, aínda que este non fose o mellor de todos, eu creo que é importante, creo que está ben pois reivindicar que está facendo un moi bo traballo no Deportivo e que leva xogando o equipo moi ben nos últimos meses. Mais aló de que este, pois, o dito, co rival que tiña diante e tal, pois non fose o mellor exemplo diso. Lema, para cerrar. Eu neste partido iría polo ámbar. Sí, ámbar, pero destes ámbar que non son un 4,9, non? Casi é un 6 largo, unha cousa así, porque sí que é certo que bueno, el tiña a excusa, non, de eu non xoguei no Arcángel, a mí non me miredes, non me fixo dúas veces o mismo. Antes fora Imanol, pero sí que o Córdoba volviu a poñer moitos problemas aí. Creo tamén que houbo moitos problemas na estrategia, non? Que máis alá dos lanzadores e sacadores, eso tamén vai na pizarra. Bueno, un partido creo que bo desde a dirección. E sobre todo estou con Sergio, a mí pareceme incluso mellor, xa sabedes na boa estima que teño eu a Gil Sanz, pero creo que a min está me sorprendendo para ben o rendimiento e sobre todo eso, a identidade que lle está dando o equipo. A mí pareceme que o Depor está sendo un dos equipos máis serios da zona esa templada da categoría, sin ninguna duda. Pues este es nuestro lemáforo. Vamos a poner ahora el lemáforo de Discord para ver cómo lo han hecho nuestros Patreon. Como veis en los cambios, la única diferencia en los verdes es que está Zacarías Dachuri en verde, Pablo Vázquez que tiene tarjeta verde y Mario Soriano que tiene tarjeta verde en el ámbar. El resto son todos ámbar. Así que tampoco, lo único que, bueno, bastante menos tarjetas verde que los nuestros, pero ya veis cómo Pero máis está. verdes. Pero máis verdes con ese Zaka. Sí. Con Zaka. Uno más. Pues finalizamos así la parte de nuestro querido lemáforo. Como siempre, vamos ya recta final del programa. Que me apetecía poner una última cortinilla, ¿sabes? Como hoy tengo yo todos los botones, es en plan de, bueno, pues le voy a dar a más. Recordamos una cosa, el próximo partido del Depor es el lunes a las 8:30. ¿Qué haremos? No hemos hablado, lo hablaremos estos días, ya veremos. Había alguna idea por ahí, pero bueno, vamos a darle una vueltecilla. Así que para ir cerrando, la clásica tanda de penaltis. Xurxo, ¿algo que comentar?
No, eu non quero xa nin prórroga nin penaltis, que xa nos pasamos moitísimo co tempo engadido de 17 minutos, así que ventilando. Tranquilo, Gil Manzano. Soy yo el que siempre os estoy diciendo, dime de un día que yo no os meto prisa, ¿sabes? Me queréis joder el final del programa. Lema, ¿algo que comentar en tu prensa coruñesa, aparte del spam de mañana? Ojalá No. sacara el periódico ahora, sabes? Non o teño impreso aínda. Aínda que vos teño que pedir permiso para enseñarvos unha portada que nos quedou no tintero e que iba a facer as delicias del respetable. Teño que Si te pedir dejan. permiso e a ver se podo enseñala. Como? Si te dejan. Sí, teño que pedir permiso que non a publicamos, non a vamos publicar porque xa non salí, ao final optamos por outra, pero creo que iba a molar, a ver se podo ao mellor pasala por Discord, a ver se mañán podo pasala por Discord esa portada, que eu creo que iba a gustar, pero ao mellor foi demasiado atrevida. Entonces deixámola quedar, pero bueno. Pouco máis alá de comentar, como comentaban aquí no chat, ganoulle o Burgos ao Albacete, está a hipertensiones Está bonita, ¿eh? quentiña. Está bonita. Sergio, ¿tú alguna cosa de jóvenes que quieras comentarle aquí a nuestra audiencia? Nada, eu mandarlle un saludo a Fernando Redondo, que falamos antes del. E a Alba Silva tamén, que coñece por aí Lema tamén. Boa xente hai na USC. Efectivamente. Boa xente, Fantástico. Pues nada, vamos a terminar ya por hoy porque Xurxo quiere irse y como bien decís en el chat, aquí no cobramos por horas. Os comentamos, esta semana es larguísima, no he partido hasta el lunes, con lo cual la intención es hacer alguna entrevista este miércoles. La previa seguramente la hagamos el viernes, aunque se nos va lejísimos el partido, que es el lunes. Y como dice espectador, haceros Patreon. Yo ahora no quiero que me pase como nos pasaba a mí, que tardamos media hora para cerrar esto. Así que nos despedimos, sobre todo de Fernando Redondo, gran profesor y mejor persona. Hay que tener ganas para estar con ese usuario abierto todo el programa. Que tengáis un feliz cierre de lunes, una muy buena semana y acordaos, no seáis racistas. Nada más, muchas gracias. ¿Dónde carajo se cerrará esto, chavales? Chao, chao. A ver se sale. No creo, pero bueno, que sea, si volvéis así en pantalla no os asustéis, soy yo. Adiós. El botón de finalizar transmisión, finaliza la transmisión.